Hola. Hola. Boa tarde a todos e a todas. Un ano máis estamos aquí. Despois de o primeiro de bacharelato, agora chega segundo de bacharelato. E, pois nada, simplemente decir, ou tanto eu como a profesora Marta de música, queremos agradecerlle ao grupo completo, pois todo o traballo que fixeron durante este curso, que foi moito, e todo o que van ver, aparte da voz e do canto que prepararon con Marta, toda a escenografía, os bailes, a coreografía, a dirección e a interpretación, parte moi, é prácticamente traballo deles, de todos eles, eh? Estiveron traballando moitísimo e con moitos ánimos. E é o proxecto do fin de curso. En breve xa acabarán o segundo de bacharelato, marcharán cada un a un sitio diferente, que si o conservatorio, que si as escolas de arte dramática ou audiovisuais ou calquera outra carreira. Entón, pois, tanto eu como Marta estamos moi contentas de todo o traballo realizado durante estes meses e simplemente, pois iso, queríamos que tivesen, bueno, pois, que soubesen que realmente detrás do resultado que hai aquí hoxe, o que van ver e que espero que van gozar, creo, espero no, sei que van gozar enormemente, pois que saiban iso, que hai un traballo individual, pero tamén un traballo en equipo moi grande, para que poida sair este espectáculo que van ver. Nada máis. Ti queres dicir algo? Despois de que fale a directora, dicir algo é moita responsabilidade. Pero certamente, sí, eles e nós estamos moi agradecidos de que esteades hoxe aquí, porque para eles é moi importante tamén amosar o que fixeron dentro de catro paredes, non? Tiveron moitísimo tempo de ensaio, moitísimo tempo adicado en horas fora de clase, en horario non lectivo, para facer todo o atrezo, todo o escenario, toda probar o tema lumínico, verdad, sonoro, adaptacións lingüísticas, porque aínda que hai algunhas pezas que van estar respetando en inglés, noutras están adaptadas ao galego, para que tamén se poida seguir a continuidade da trama. Eu estou, igual que Bea, moi satisfeita co traballo que fixeron, porque aparte da parte artística que ides ver aquí, que penso que está, bueno, moi parella ao nivel que teñen, tamén traballaron moito a parte humana. Entón, o que implica ás veces renunciar aos egos, poñer sobre a mesa os talentos, as habilidades que teñen, e ver que uns a nivel corporal, outros a nivel vocal, outros a nivel de dramatización, realmente hai moito talento nestes rapaces, é unha modalidade esta artística que é un pouco delicada, non? Porque se xoga moito coas emocións, xógase moito coa autoestima, con compararse con outros, e a verdade é que penso que chegaron ao final cun traballo excelente, e eles moi satisfeitos deles mesmos. Entón, bueno, que tanto como eles disfrutaron, a ver se nos contaxian ese disfrute a todos e seguides estando tan ou máis orgullosos do que estabades deles. Vale. Mamma mía! Non estarás embarazada? No. Como dixo meu pai á boda. Que? Por fin deches con el? Non, non é iso. Xa sabedes o que me dicía miña nai cando lle preguntaba por meu pai. Foiche un amor de verán, filla e que el marchara antes de que soubera que estaba embarazada de min. Eu asumín que non descubriría nada máis que iso, pero rebuscando nos vellos baúis atopei isto. Sofi. Escribiu no ano que quedou embarazada de min. 17 de xullo. Vaia noite. Non sei se o quero ir, eu quero. Sam levoume ata aí en barca, e aquí, galoqueiro. Bailamos na praia, bicámonos na praia e... Puntos suspensivos. Que? Puntos suspensivos, é o que se dicía antes. A ver, sigue. Sam é o meu home. Sei que el nunca antes sentira este ruxo no estómago. Entón ese tal Sam é o teu pai? Non exactamente. A trama complícase. Sam abandonou a miña nai porque estaba prometido con outra muller. Típico dos homes. 11 de agosto. Vaia noite. Aínda estou algo triste polo de Sam, pero coñecín a Bill. Alugamos un barco e mostreille a illa. Unha cousa levou a outra e... Puntos suspensivos. Bill! 15 de agosto. Vaia noite. Harry apareceu da nada, así que lle ofrecín un tour pola illa. Unha cousa levou a outra e... Puntos suspensivos! Harry! Teño tres posibles pais. E a cal deles invitaches á boda? Miña nai. Eles sábeno. Non saben como van saber que lle dis a un completo descoñecido ven á miña boda pode que sexas meu pai? No. Eles pensan que foi miña nai quen lles convidou. E tras ler este diario non me sorprende que todos aceptasen a Bill. Entón, tres pais. Sam, Harry e Harry. Que forte. Sophie, estás segura de querer seguir con todo isto? Quero unha boda perfecta e que meu pai me leve a bailar. Se o corredor é ancho. Ala! Saberei como meu pai en canto teña delante. Sky! Hola. Ei, ven aquí, que tal? É incrible, mañá caso. Estarás contento, non? Moito. Contento? Se por ti fose casaríamos en vaqueiros e camisola curta e o brinde sería con botellas de cervexa, de Estrella Galicia. Insinúas que non son romántico. Eu quería aforrar cartos pra viaxarmos. Pois de momento non imos viaxar. Lisca de aquí que estamos moi ocupadas. Buscaba algo apropiado pra esta noite. Pra despedida de solteiro. Acertaches! Sofi, por que non lle dixeches nada? Porque obligaría a contarlo a miña nai. Dona vaite matar cando saiba. Cando saiba, será demasiado tarde. Sofi, isto non ten xeito. É que quero saber quen son de verdade antes de casar. E preciso saber quen é meu pai. É pra min. É pra ti. O seu libro é un bestseller e ten a medio mundo cociñando. Champiñóns, eu que sei, toda clase de verduras. Só lle falta o home perfecto. Tía Rosie. Hola, Sofi! Oh. Esa é Sofi, está guapísima. Como é posible que estés máis preciosa cada vez que te vexo? Seguro que non te lembras de min. Non me extraña con toda esa cirurxía. Claro que me lembro, tía Tania. Non cambiaches nada. Meu sol. A miña filla, mirádea, ten toda a vida por diante. Mamá, vou casar, vou meterme nun convento. Es moi valente. Admírote por querer casar aos 20. A mí ni se me ocurriría casar aos 20. Nin os 30 nin os 40. Unha voda ao grande, nada discreto, non sei quen lle daría idea. Pra min non mires, dona, eu non ato nin desato. Mozas, preséntovos a protagonista de mañá, Sky, elas son Tania e Rosie. Encantada. Igualmente, faláronme moitas cousas de volas dúas. Todas malas, espero. Algunhas en algún. Tornai curist. Este non fala grego. Son Ana. Bonjour, madame. Ah, voulez-vous coucher avec moi? A mí chámame Chili. Porque es picante? Porque se mete onde non o chaman. E elas son as miñas traballadoras da toalla. Chili e Ana. Acaso non tes nada que facer? Dona, este sitio é incrible. Debes de ter milleiros de clientes. Milleiros? Ás veces nin lembro o que é un cliente. A verdade é que un descanso non me vendría mal. Necesito unhas vacacións. Estiven 15 anos levando este sitio e nin tiven nin un só día libre. Pois supoño que rematarás podre de cartos con tanto convidado, estarás tranquila. Vexo que Tania está disposta a empeñar as súas xoias. Dona, precisas dun préstamo? <laughs> Nin de broma. Quéixome moito, mais seime coidar. Xa, pero tes alguén que te coide? A que te refires? Estás con alguén? Ah, refíreste a... Ah, mi madriña. Estou feliz de que esa parte da miña vida rematase. E non a boto de menos, en absoluto. Finalmente baixou ese barco, eh? Iso non foi nada, Jaime. Terías que probar ir en kayak polo río africano Kavango. Sí, lin o teu libro sobre Botsuana, non si? Grazas, cara. Lembro ter perdido algún exemplar. Verás, os libros de viaxe son a miña paixón. Mantéñome distraído das horas tan trafegadas de Londres. Queredes saber algo curioso? Vedes esta taberna? Vemos. A última vez que estive aquí, isto estaba cheo de cabras. Eu prefiro cabras antes que camelos. En realidade, nunha das miñas viaxes polo continente africano. Perdón por interromper, Indiana Jones, pero o que ía decir é que eu construín esta taberna. Ben, polo menos fixen o diseño. Hai uns 20 anos. Non podo creer que a chegara a construir. Quen? Dona, quen máis o ía facer senón? Fixen o diseño detrás dunha carta de menú. Non tiña nin idea. Como sabes que é a túa taberna? Porque os edificios son como fillos. Sempre os recoñeces cando son teus. Eu moito sobre fillos non sei. Levo como cochero lombo toda a vida. Iso está ben. Pensas que vir ata aquí axudará a aumentar as vendas? Iso espero. Tiven que cederlle todos os dereitos da miña obra á editorial para poder vir aquí e así de paso visitar a miña familia. Ah, naciches aquí? Son de Porriño, mais teño familia grande. Deberías escribir sobre a taberna de Sam, para que veña máis xente. No, penso que a illa debería seguir sendo unha illa segredo. Xa, mais se escriberas sobre a túa illa segreda, atraeríais a moitos barcos con xente adiñerada. Xa, pero igual necesitan alguén que os atenda. Onde está todo o mundo? Hola. Podo axudalos? Pode, vimos á voda. Son Bill Anderson. Sam Carmichael. Eu Harry Bright. Contabades con nós, non? Contabamos, contabamos. Un momento. Non era o fillo de Donna? Claro! Por eso me parecía familiar. Sofía. É Sophie. Ben, é Sofía, creo. Claro, por eso me chamaron así. Eu tiña unha tía na península e se chamaba Sofía. Poderías levarnos aos nosos cuartos antes de ver a túa nai? Gustaríame prepararme antes de vela. Por aquí, por aquí, por aquí. Por aquí. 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 Na rúa. Podemos ver a Donna? A ver, e non quero menosprezar esta visita pintoresca, pero é o meu cuarto? Penso que podes esperar, Harry, porque isto é todo. Podemos ver agora a Donna? Convideivos eu, miña nai non sabe nada. Miña nai. É que sempre está a falar dos vellos tempos e pensei que sería unha bonita sorpresa tervos aquí para a miña boda. Un momento, Sophie. Eu non debería estar aquí. A última vez que vin a túa nai, díxome que non quería volver a verme. Iso foi hai moito tempo. Por favor, significaría tanto para min. Por qué? A ver, sei que tomaches moitas molestias, mais propoño que nos aloxemos no teu barco. Excelente idea. No, Harry. Isto é unha aventura. Disfruta. Vendes dende moi lonxe por unha boda. Ten que haber unha razón de peso detrás, como o canto dunha serea, tal vez. Ui, es unha rapaza falcatrueira, non si? Igual que a túa nai. Por sorte os meus fillos non te coñecen. Nunca se recuperarían. Tes fillos? Teño dous. E algún día gustaríame traelos. Como trouxeches a miña nai. Donna! No. Por favor, no. Ela non pode saber nada. Voume. Pero quedade, prometédeme que iredes á miña boda, por favor. Feito, bonita. Ok. A ver, poida que me arrepinta, pero bueno, veña, vaia. Xenial. Adeus. Adeus. Donna? Harry? Donna! Bill? Hola. Bill! Volveu ocorrer, non sei, voume arrepentir. Ti me fixeches dano, eu teño marcado. Porque te sigo amando así. Prepara algo pras dúas. Marchando. Aquí, preciosa. Esto estimulará as túas papilas gustativas. Para o carro, rapariga. Teño idade para ser túa nai. Ou a túa avoa. Gústanme as mulleres con personalidade. As que ponen pedras no camiño. É como un reto para min. Aunque despois ninguén resista a quentura do meu corpo. Pois abofé que este non o vas catar. Veremos, aínda non puxen toda a carne no asador. Perdón? Non che estou da entradeira. Cando queiras, pasa polo bar e ofrecereite o mellor cóctel de toda Grecia. É dicir, eu. Menos temos. Ai, non penses. Mocidade non é sinónimo de inexperiencia. Tes labia, rapariga? Labia e moito máis. A ti rula, se che presta. Non me presta. Rapazas, onde está Sofi? Penso que foi á praia. Sí. Que pasa, Dona? Dona. Dona! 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 Sinto. Chiquitita, dime por qué tu voz hai tanto pesar. Non é normal, xa que mañá é a boda. Un problema faiche sufrir, algo ruín nubla túa mente. Pésache tan calada, tan ausente. Chiquitita, todo irá ben se compartes toda esa dor. Son aínda unha amiga despois de todo, sempre tan segura de ti. Hoxe véxote. dixera que era Sam, o arquitecto que me abandonou pa casar, pois non estou segura de que fora el, porque houbo dous máis. Dous rapaces máis naquela época e eran... Es unha pendona, dona Sheridan. Por que nos mentiches? Porque nunca pensei que os tería os tres na porta traseira da miña casa un día antes da boda da miña filla. Un momento, saben o de Sophie? Son adiviño. Ai, dona, ter que esconder este segredo tantos anos. O único que importa é que Sophie nunca o descubra. E teño toda a culpa por ser unha estúpida e unha parva imprudente. Guau! Comezas a falar como a túa nai. Iso non. Iso sí, é o sentimento de culpa. Culpa, culpa, culpa. Es como unha monxa. Sí, que pasou coa nosa dona? A alma da festa, a estrela suprema do rock. Ai, non vos sei. Supoño que os anos non pasan en balde. Iso é todo. Pois toca animarse. Iso, non tes nada de que te avergoñar. Que se amolen! polos teus pais, non? Non. Entón, é pola túa nai. Vino saír o lume de cabeza da vella corte. Estou morta de medo. Pero se a culpa é túa. O feito é feito. Non pensei que fora dicir isto, pero estou de acordo con Lisa. Bueno, xa está ben, non? Sodes as miñas amigas, apoiádeme en lugar de machucarme, non? Mira que cho advertía. Ben, xa será algo. Onde ides? Imos bordear a illa. Queres vir? Prometéstesme que iríades á miña boda. Prometemos, mais túa nai non quere saber nada de nós. Así que o mellor é desaparecer. Dona flipou cando nos viu. É o estrés da boda. Mañá estará encantada, xa veredes. Segura? Colliche a guitarra de mamá? Collinna. Mira, a ver se está aquí. D S, Donna Sheridan, E H T, Harry el chunguillo. Claro, el chunguillo. Mira, verá. Olé! Verás, compreilla eu. Custoume $100. Estaba estudando en París cando a coñecín. Eu era un rebelde. Subíme ata un tren, seguín a Grecia e foi algo inesperado. Mais no fondo sentimos que envellecemos. Que aburrido! Sofi, Sofi! Sky, teño que marchar. Prometédeme que sabedes mañá. Prometemos. Veña, vai, xixo. Epa aí, venga! Sky. Onde estabas? A túa familia estivo esperando toda a tarde para a boda e ninguén te viu. Fun a dar unha volta pola illa e perdín a noción do tempo. Onde vas? Esqueceuche. O que? É a miña despedida de solteiro, a miña última noite de liberdade. Sí. Ben, así a consideran algúns, mais pra min é a última noite antes da maior aventura da miña vida. Que bonito. Pra que logo digas que non son romántico. Escoita, xa sabes que quería atopar o meu pai. Sofía, xa falamos un millón de veces. Non precisas un pai, xa tes unha familia. E ti nunca me vas deixar, verdad? Toleaches, como te vou deixar? Cambiache a miña vida de arriba para baixo. And all I learned, I saw. Isto é unha despedida de solteira e só se admiten mulleres. Está ben, está ben. Rapazas, queremos que queden, a que si? Si! Sinto arrastrarte ata aquí. Non, non. Menos mal que o fixeches. Isto deitaba ser unha illa tranquila. Arrepínteste de marchar tanto tempo? Arrepíntome de non saber o que había aquí. Que? Este sitio, o bar, a illa. Sempre quixen volver para construílo, mais ela adiantouse. Impórtanche máis os edificios que as persoas? Como? Cóntame algo sobre a miña nai. Túa nai era irresistible, única. Un día falamos, pelexamos, xa sabes. Fun eu quen a trouxe a esta illa. Iso foi o único que fixeches, non? Que che contou ela? Nada, nunca te mencionou. Un momento, Sofi. Pero dixéchesnos que a túa nai estaba falando sempre dos amigos da mocidade. Sofi. Que está a pasar? Sofi, por que estou aquí? Sofi! Gracias, gracias. Ui, quen ia dicir que o dono tería unha filla tan maior, eh? Ti tes fillos, Jaime? Non, non. Só dous adorables cans, nada máis. Non queres ter fillos? A ver, gustaríame ter unha filla guapa e espléndida como a ti, para malcriala, sabes? Pois estás de sorte. E logo está aquí teu pai. Non o sei. Como? É que non sei quen é meu pai. Que? Podo ser curioso? Son escritor, é como o traballo. Adiante. Como conseguía túa nai todo este sitio? Herdou o diñeiro dunha anciá. Coidábame cando eu era pequena. Chamábase Sofía. Sofía. Como a miña tía Sofía. Pode ser. Pero a min sempre me dixeron que o diñeiro o deixou a súa familia. Un momento, Sofía, cantos anos tes? 20. 20. 20. Necesito tomar o aire. Por que túa tía lle deixou diñeiro á miña nai? Non sei, Sofía. Si que o sabes. Dimo. Que che dixo túa nai? Nada. Nunca quere falar do pasado e non entende por que quero sabelo. Sofi, tes que falar con túa nai. Di. Es meu pai? Iso creo. Non me irás dicir que tes unha irmá xemelga. Non. Levarasme ao altar mañá? Levarei. Será o noso segredo. Ata mañá. Teño que marchar. Sofi, xa sei por que estou aquí. Paréceme xenial. Sempre quise ter unha filla e así crecería moito mellor. Que? Xa sei, xa sei. Vou algo acelerado. Pero escoita, sabes na que me convidaches? Nin de broma, ela non pode saber nada. Xa, escoita, quen vai levar cortado? Ninguén. Erro, levareite eu. Ti? Sí, tranquila. Encargareime de falar con ta nai. Xa non me dá medo. Ah, demasiado. Miña nai, Sofía. Son teu pai. Por eso estou aquí. Por eso me mandaches o convite. Querías que o teu pai te levase ao altar o día da túa boda. Pois non penso decepcionarte, Sofi. Alí estarei, prométocho. Que pasou, eh? Nada. Sofi, dime a verdade. É que non sei que facer. Si que o sabes. Se queres, podo anular a boda, todos o entenderán, non pasa nada. Que? Anular a boda. Non é o que queres? Non é o que ti queres. Non. Si, mamá. Mira, alégrome moitísimo de que non pasaras polo matrimonio, de que foras directamente á filla. Alégrome por ti. Pois, non sei por que agora che dá por tomala comigo. Porque quero a Sky. Quero casar con el, quero unha boda perfecta e... Moi ben, paréceme moi ben. Xenial. Hoxe caso! Hoxe caso! Hoxe caso! Está ben, rapaces. Sofi vai ter unha boda maravillosa. A ver se me axudades un pouco, deixade de facer o parvo. E ti, Sky, tes que te cambiar. Vexo que aínda conserva a miña gaita. Sirve para espantar as visitas non desexadas. Xa, mais para iso non necesitas unha gaita. Que fas aquí, Sam? Era o que desexábamos. A casilla na illa. Xa, pois é a miña realidade. Moito traballo, unha hipoteca agobiante e un hotel que se vai esbarullando paseniño. Espera, deixa que che bote unha man. Eu podo con meus desastres. Por que non me dixeches que era Sofía que casaba? Porque non era asunto teu. É porque, despois de casar, vai quedar na illa. Se fose por min, diríalle que vivise a súa vida. É unha rapaza espléndida. Xa, mais éche moi testana tamén. Non sei. Xa a vexo. Xa a vexo. Pero é tan nova. De verdade sabe o que quere? Non sei, eu creo que en parte só quere que sepa que non te vai a deixar aquí soa e sen axuda. Insinúas algo? Mira, Dona, eu teño dos fillos maiores e sei perfectamente o que é desprenderse deles. O único que digo é que se Sofi soubese que estarías ben sen ela, non sei. Non queres algo distinto pra ela? A ver, en primeiro lugar, encántame estar soa. Dígocho en serio. Cada mañá dou grazas por non estar cun cincuentón pitopáusico dicíndome como vivir. Estou feliz e solteira. É xenial. Ah, que feliz de por que deixalo atrás. Quero achegarme a ti e aínda te afastas máis. Que sucedeu con noso amor? Aínda non o sei. Que foi daquela luz, que foi daquel querer? Estou chamando, veño suplicando, SOS. O teu amor é todo o que anhelo, SOS. Non estás, e non podo sequera loitar. Non estás, máis que quero non. Ten que estar histérica se se ten que ocupar de todo da boda. Que fai normalmente o pai da noiva? Pagar. Aínda que co terceiro marido o meu pai pechou a billa. Xa. Xa. Perdoa, teño que marchar. Harry. Sí, chao. Tania, que che parece se seguimos onde deixamos onte pola noite? O de onte pola noite non pasou. Boteille terra ao conto. Non podes fuxir, pasámolo moi ben. Podes insistir o que queiras, pero non tes nada que facer. Ai, que tarde se fixo! Teño moito traballo. Tania, non lle fagas nin caso. Non pode evitar ser un bocas. Tania, non podes ignorar a química que hai entre nós. Mírame, niña, as rapazas que xogan con lume queiman os dediños. Imaxino que tiveches que apertar o cinto ao ter que cuidar a Sofi ti soa. Só é unha pequena chea. Nada importante, vaya. Non o podo aceptar. Non. Javi, non o podo aceptar. Primeiro Javi, tes que coller, perdona. Sky. Que pasa? Que pasa? Teño un problema. Todos os meus pais me queren levar ao altar. Todos os teus que? Lin o diario da miña nai e teño tres posibles pais. Pero por que están aquí? Onde dei non eu. Eles odiáronme toda a vida, a miña nai vaime matar e ti... Un momento. Convidaches eses jichos sen me preguntar? Pensei que notarías sen pedirmo. Por iso querías montar este enredo de boda, para dar co teu pai. Que? No. No. Eu quería ir á península nun barco cun par de testemuñas e ti montas este circo para xogar a familia feliz. Fixéchela boa. Precisaba saber quen son de verdade. Xa non o saberás atopando o teu pai, senón buscando en ti mesma. O irónico é que eu viaxaba para me coñecer mellor, pero aparqueino todo por ti, porque te amaba e quería o que ti querías. E agora non o sei. Non sabes se me queres. Quérote, claro que te quero. Pero deberías termo dito. Hai algún problema? Non, agora non. Si, Sofi. Debo acompañarte ao altar. Como vou facelo sabendo que non serás feliz? Todo isto xa mo dixo miña nai e coñéceme moito mellor que a ti. Xa sei. Pero créeme, eu tiven un casamento grande e sei que as cousas non sempre acaban cun final feliz. Pra ti, non pra min. Quero a Sky, quero casar con el e... Sof, non tes que te cambiar. E Ali e Elisa onde están? Axúdasme ti, mamá. Sexa, díxome que quería que o fixese o seu pai e se seu pai tamén quixese. Sam, non me fagas isto. Simplemente non podo. Nora, escoita, falo de nós. I don't wanna talk about things we've gone through, what was hard for me now is history. I'm playing all my cards, and that's what you want to. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all, the loser has to fall. Beside the victory, that's her destiny. The winner takes it all, the loser has to fall. It's simple and explain. Why should I complain? Tell me, does she kiss like I used to kiss you? Does it feel the same when she calls your name? Somewhere deep inside, you must love to miss you. But what can I say? Rules must be obeyed. I don't wanna talk, 'cause it makes me feel sad, and I understand. You come to shake my hand. The winner takes it all. The winner takes it all. The game is on again. A lover or a friend, a victim or a star. The winner takes it all. The winner takes it Rosy. Vaite de aquí, teño que rematar de preparar a boda. Rosy, recibín esta carta de Sofi. Quería que acompañase ao altar. E agora? Cambiou de idea. Xa. Estou confuso. Non sei quen son, non sei onde estou, non sei nada. Só sei que vin para unha boda e agora resulta que son o pai. Tes que falar con Dona. Tes razón, vou falar con Dona. Agora non, Sofi casa en 5 minutos, senta. Pero... Cala a boca. E se ela pensa que isto... Meu Deus! Bueno. Nada. Tes razón. A verdade... Estaba aterrado. Só pensar que tiña que acompañala ata o altar. Ah! Poderei ser eu un refouto aventureiro. Mais, escoito a palabra boda e comezo a tremer. Dimo a mí. Responsabilidades. Fillos. Matrimonio. Eu o tiven claro desde o primeiro momento. O meu camiño. O de un lobo solitario. Ahora vamos a ver que é isto. A ver. Quero dar a benvida a Sofi, a Sky e a todos os amigos e familiares que os acompañades aquí esta tarde, especialmente a Dona, como representante da familia. Estamos hoxe aquí reunidos para... Tamén llas hai que dar ao pai de Sofi. Teño que cho decir. El está aquí. Seino, convideino eu. Pero non pode ser. Non sei cal é. Calafio, por eso están os tres aquí. Perdón, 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 perdón. Perdóname ti a min. Que es miña nai e non me importa que te quitaras cun feixe de homes. Quérote moitísimo. Va, va, va. E non me deitei cun feixe de homes. Un momento, un momento. A ver se entendín ben. Eu podo ser o pai de Sophie. Pero tamén pode ser Harry ou Bill. Sí, e non te fagas honrado, porque ti és o principal culpable. Exacto, por deixar a miña nai por outra muller. Un momento, un momento, un momento. Eu tiña que marchar. Estaba prometido. Mais díxenlle a Lorraine que non podía casar e volvín á illa. Ti? Ti por que non me chamache? Porque fun tan inocente que pensei que estaríasme a esperar. E cando volvín á illa dixéronme que marchara con outro tío. Uf. Entón, volvín onda Lorraine. Perdoume, volvín casar. Perdón, podo, gustaríame dicir algo. Harry, no. Non, non, non. Simplemente quería dicir que alégrome de ter, aínda que só sexa unha terceira parte de Sophie. Verás, Dona. Foches a primeira muller a que amei, mais tamén foches a última. A ver. Podemos descubrir cal é o pai, se queres, claro. Pero eu estou encantado de ter unha terceira parte de filla. Eu tamén acepto a miña filla. Típico. Esperas 20 anos por un pai e aparecen tres. Queridos irmáns, Esperade. Agora sei o que quero. Non me importa quen de vos sexa meu pai. Sky, non casemos. Que? Ti non querías esto. Marchemos ao mundo. Canto te quero. Bueno, Dona, supoño que a boda queda cancelada. Non sei moi ben que está a pasar. Espera, espera. Por que desperdiciar unha boda? Que dis, Dona? Necesitas alguén que te axude con esta illa? Non serei bígama. Eu tampouco. Son un divorciado que hai dende 21 anos que te segue querendo. E desde o primer momento que pisei esta illa, intento dicirte o moito que te quero. E dis, Sheridan, eso polo resto das nosas vidas. I can't conceal it, don't you see, can't you feel it? Say I do. I do, I do, I do, I do, I do. Don't to show it, you love me, don't you know it? Say I do. I do, I do, I do, I do. Estaba na de... Ah, bueno, pois eu estaba Down. Se escoita ben. Se oye! Se oye! Se escucha? Vale. Ben, espero que vos gustase o espectáculo. Sabedes que o traballo foi inmenso. O traballo foi inmenso, pero eu creo que os resultados están á vista, non? E nada, moi agradecido a todo o público, moi agradecido a todos os que estamos arriba do escenario, a todos os que están aí vendo o espectáculo. E nada, pois creo que son uns artistazas todos. Espero que teñan moitos éxitos na súa vida. Non sei, Marta, se quere dicir algo. Ai, que bonito! Claro, italiani, son os directores de todo este espectáculo. A Adri, bueno, todos participaron.